Os nenos e nenas de segundo fixemos unha presentación con debuxos e as nosas voces da lectura da obra Lolo anda en bicicleta, que se editou en 1996 con debuxos de Manuel Uiro, que recibiu o Premio Gañolas ao libro Mellor Ilustrado. Foi traducido ao valenciano, o catalán e o euskera. Este libro infantil de Carlos Casares é un canto liberado. e ao goce das cousas máis sinxelas. Un paseo en bici, unha boa receita á familia. Lolo quere que os reis se traian unha bicicleta, pero por máis que o intenta, non o consegue. E así decide estar practicando o seu pai. Pai nas agachadas no garaxe. E acaba por converterse nun fenómeno. ¡Esperamos que nos guste! Cando tiña 6 anos, Lolo fixo unha cousa que desgustou moito aos seus pais. Unha mañá de verán, porque quería ser bo, ergueuse cedo, meteuse na cociña e púxose a preparar o almorzo. Como aínda era moi pequeno e sabía pouco, colleu unha pota e foi botando dentro dela azucre, fariña, marmelada, macarróns, chocolate, leite, azafrán e sal. Despois púxose a remexer todo aquilo ata que chegaron os seus pais, que levaron un desgusto enorme polo estropicio. Como consecuencia do desgusto, aquel ano ao pobre Lolo, en vez da bicicleta que pedira, os Reis Magos botáronlle carbóns. O da bicicleta era unha bella ilusión. Lolo non entendía como o seu pai, que tiña unha bicicleta magnífica, andaba tan mal e caía tantas veces. En menos dunha semana rachara 3 pantalóns e pillara a unha señora. Noutra ocasión entrara sen querer nunha farmacia e tirara patas arriba o botecario. Desde entón, o pai de Lolo chamábanlle burra vella, ganso e avión de combate. Moitos veciños, cando vían chegar na bicicleta, metíanse nos portais e pedían socorro. Lolo quería ter unha bicicleta para andar polo medio da rúa facendo chulería, é dicir, soltando as mans e dando saltos. A verdade é que Lolo xa probara en segredo a bicicleta do seu pai no garaxe. Puxérase por riba dela arrimando a unha parede para non caer e facía ruido coa boca como se estivese guiando, pero un día decidiu soltarse, meteu a perna por debaixo da barra e arrincou. A primeira caída foi bastante gorda e fixo un chichón na cabeza. Na segunda esfolou unha orella. Na terceira estaba claro que Lola ia ser un campión. E foi no moitas tardes no garaxe. Como non podía sair á horta por medio de que o visen desde a ventá da cociña, tiña que andar naqueles poucos metros esquivando caixóns, maletas vellas, latas de gasolina, neumáticos, carretiñas, angazos, caixas de ferramenta, gaiolas de paxaros e unha cama vella. Desta maneira, Lolo converteuse nun fenómeno. Chegou incluso a andar sen caer por riba do rabo dun sacho e mesmo era capaz de saltar por riba da cama ou de subirse no alto dun caixón. Un día decidiu experimentar ao aire libre. O problema era que se sacaba a bicicleta para andar pola horta, seguro que o vían desde a cociña. Entón pensou no muro, que non se vía desde a casa.
aínda que era demasiado estreito para andar por riba del na bicicleta. A pesar de todo, Lolo estaba decidido. O peor foi subir a bicicleta ata o alto, pois pesaba moitísimo. Acordouse de que as formigas son capaces de levar ás costas un peso superior ao seu propio corpo e pensou que el era un neno, non podía ser menos que unha formiga. O que máis sorprendeu a Lolo cando estaba arriba foi a altura do muro. Por iso acordou que o mellor era mirar para adiante, de xeito que colocou a bicicleta, meteu a perna por debaixo da barra e deu pedal. De pronto sentiu que só quería correr e púxose a correr a unha velocidade terrorífica. Ao chegar ao remate do muro pegou unha freada perfecta e cun salto limpo deu a volta e meteuse a correr en dirección contraria. Estivo correndo daquela maneira durante case unha hora. Mentres tanto, a nai de Lolo, que estaba na cociña, dende a fiestra, viu unha cousa negra como se fose un rato grande que camiñaba por riba do tellado do garaxe. De súpeto decatouse de que aquela cousa era a cabeza do seu fillo. Pegou un berro, acudiu ao seu home e os dous xuntos baixaron a horta para ver que pasaba. Ao chegaren quedaron paralizados a ver aquel mocoso correndo polo alto do muro daquela maneira entolecida, pegando aquelas freadas a 2 centímetros do final e logo de dar aquel pincho no aire. Estivo a punto de descausar algo malo. Ao día seguinte, que era domingo, Lolo ergueuse cedo, foi á cociña e quentou un cazo de leite. Despois abriu a neveira e sacou marmelada, manteiga e zume de laranxa. Tamén preparou café. Cando tivo todo disposto, puxo a mesa e chamou aos seus pais. Estaban aínda na cama. Almozaron os tres xuntos e pasaron un día moi alegre. Aquel ano a Lolo os reis botáronlle unha bicicleta. Despois daquela, Lolo estivo castigado 3 domingos sen cine, 2 sábados sen paga e un venres sen o postre de xeado, que o cambiaron por unha mazá. Pasado o desgusto, o pai quixo saber como facía Lolo para sosterse no alto do muro e o neno fixolle unha exhibición. Iso sí, un pouco complicada, porque a cada paso o pai distraíao pedíndolle que baixase a cabeza para que a nai non o vise desde a cociña. Aquel día, durante o xantar, o pai dixolle a Lolo que en vez de correr polo alto do muro podía andar polo camiño da horta.